I'll obey her today. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova entrega do Cinema Lobeiro, a penúltima do Cinema Lobeira. Temos con nos a Andrés Castro, de Nos Diario, moi ben, moi benvido, señor. Hola, que tal? Temos con nos tamén unha novidade, Inés San Luis, do Proxecto Vogal, que é un portal de cinema que posiciona cinema en galego de todos os xéneros eh, por haber, e dixe como velo ou donde velo. Benvida, Inés. Gracias, hola, que tal? Eh, temos a Miriam de Chain do, do vale, vou dicir, do Galician Freaky Film Festival e do Cinema Caníbal, dos dous. Benvida, Miriam. E a Xavi Gracias. Jacome do proxecto Cinema Caníbal tamén, e tamén ten as súas canles propias como Xavi Jacome. Benvido, Xavi, a esta noite. Moitas grazas E hoxe imos falar do que mola, tío. Hoxe imos falar do daqui, do que fala como nos do cinema galego, vale? Dos Mestre Mateo dos da 22ª edición dos Mestre Mateo que se vai celebrar a gala de entrega O Vindeiro sábado 23. O Vindeiro sábado 23 a partir das 10 da noite, coido que começará un pouquiño antes, un chisquiño antes o fotocol empeza aí polas sete e media, oito menos cuarto, eh, haberá así un tempo para socializar e despois eh, entras a gala a partir das nove e cuarto, coido que ata as nove cuarto, e cuarto é entrada na gala e as... Eh, ás eh, 21:45, todo mundo sentado e listo para que o rexidor e toda esta xente que anda na tele digan comezamos. Entón, eh, dito isto, Eh, eu coido que eh Paco está por vir, non sei, non non dixo nada. Imos lanzar xa o noso o noso PowerPoint, o PowerPoint vou me poñer aquí para que se vexa ben a todo o mundo. Así non estamos cortaos. Entón, eh preparei este PowerPoint, como vedes, pois pues, con recortes basicamente da páxina de eh os mestres Mateo. Non tiven tempo máis pero mólame xa a, a grafía, a nova grafía é eh, infinitamente máis modernista e o de e o slogan hai alguén aí, si, sí, non si, sí. non sei se vos soa a vos de algo, Inés, se che soa de algo, eh, Miriam, Xavi, non sei se vos soa, soará vos de algo. De que será? Quero, de que soa, sí, non? Vir un, Queremos xabarín. Xabarín. <laughs> vir un xabarín. Quero me vir un á cabeza. Entón, ah, é verdade, eh, non? Claro, o hay, hay alguien ahí. Es verdad. Entonces, pillar, ¿eh? Pues pienso que van por ahí los tiros. A Gala, a gala van a presentar eh, Lidia Veiga, eh, Miguel Canalejo. Canalejo, eh. Miguel Canalejo, Xavi debo de tener un problema, que cae. Eh, eso, van a presentar estos dos y durante a Gala podremos ver. actuacións eh, de fillas de Casandra que poñerán a banda sonora a gala eh, como di aquí a nota de prensa a gala dos mestre Mateo van cantar creo que coido que tres cancións, dúas ou tres cancións se non canta con Mondra cator. tamén, non? Penso. Eh? con Mondra tamén, penso penso que Mondra vai, si, sí, tamén tamén o anunciaron na, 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 no perfil de Instagram coido que o anunciaron e despois o eh, premio de honra Fernando Rey que é para Eva Veiga. Supoño, eh, non yo deran a, o ano pasado, non lloderan deran a esta... A, a, Cristina. Chamaba. ano pasado creo que foi a Nani, Nani García. Sí, e deu discurso, non? chuleta por aquí. Subeu, subeu a dar discurso, non? Imagino, non lembro tanto, de, de... pero creo que foi a Nani García. Mm, entón foi, hai, hai dous anos que yo deron a Margarita Ledo. Pode ser. Pode ser. Non, non no sei, non me acordo. Bueno, o caso. Eh... Pois dito isto, eu penso que xa podemos entrar en, en, en material. Eh, cantas, eh, cantos filmes vistes de todo, o sea, canta, cantas pezas vistes? Vou falar de pezas porque non só hai filmes, hai series, hai programas, hai curtas, hai vídeos musicais, hai anuncios. Canto vistes do que do que hai a do que hai para a gala. Miriam, veña, comeza a ti, que estás moi calada. Comezo eu. Eh, a ver, non é un porcentaxe moi alto porque que estive contando en total hai 40 e algo traballos, son moitos traballos de dios para ver, non todos eh, pero bueno, vin as principais e eh, con eso estou contenta. Así que, creo que xa vin máis que algún académico. Aí, <laughs> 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 cuchillada. Andrés. Eu eh, moitas máis que os Goya. Eh, bastantes máis que os Óscar. O sea, xa quedame un par sen ver. Bueno, de pelis, eh? non, non falo de series, de pelis. Inés, ti canto, canto biche? Eu eh, identifico me moito o que decía Miriam. <laughs> eh, estou bastante satisfeita co que vin, tampouco as contei, a verdade, pero, bueno, longa metraxe sí si que máis ou menos vin as todas, logo xa eh, curta, sí si que vin moitas menos, tamén porque, como vivo no estranxeiro, tamén é máis difícil poder verlas, a verdade. Claro. Xavi, ti canto, canto biche? Do que hai? Eh, pois, pues, bueno, pois, pues, eh, máis que nos Oscar e... <laughs> y... <laughs> pero tampouco todo, Eh, por ejemplo, la peli esta, eh, ¿cómo se llama? Eh, la de Lidia Veiga. La de Lidia Veiga. No, eso. Eh, esa, claro, no está disponible realmente si no eres académico. No puedes verla. Eh, Entonces, bueno, pues, eh, pues bien Matria, bien eh, Adeocorno eh, Salta. Dicha de Salta también. Sí. Eh, eu devo dicir que vin eh, as curtas prácticamente non as vin, pasoume un pouco como como a Inés, non non din eh, non din visto. Bueno, pasoume como a Miriam que non din visto todo o que había porque teño moitas máis cousas que facer ao longo do día, eh, e eh, eh, vin pelis, vin as todas, menos a de Lida Veiga, e, e despois vin os vídeos musicais e as, e as curtas, penso que de todas as que están, vin tres. Vale das, das cinco que están 23 porque vin outras que non saíron nomeadas. E eh, despois de, bueno, de... están esta animación tamén que son curtas. Estános entrando unha chamada un momento, por favor. Hola Hola bons días aí a radio. Bueno sí, é parecido a radio con quen falo? Mira ah, son ah. broán Pimentel artista multinivel. Hombre, Bregoán Pimentel, artista multinivel, un, unha honra e un placer telo por aquí. Que, como, como vostede chamando aquí a, a, ao Cinema Lobeira? Preño queixarme porque non, non foi aceptada a miña peza patria para o tema maestro, do maestro Mateo. Baia e é unha hombre. peza peza superinteresante na que durante dúas horas e media temos a un pai de familia, un drogo dependente, que camiña por a Illa da Dá a volta entre a Illa d'Arousa, toma unha caña e volve a dar outra vez a volta a Illa d'Arousa. Rousa. Jolín. Pois, eh, pois, oi, pois, non sei, né? Non, non escoitar a falar desa peza, pero, pero, pero bueno, non, non pinta mal o, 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 o guión, non? De quen é o guión? O guión é meu. Ostris. Eu tamén fago de, de, de homen me grabo a mí mesmo Autodiriches a sí mesmo e, Sí, autodirixo a mí mesmo e tamén me poño a caña oh, Por grabo todo Hostia, o sea, marca así un como se chama este o, o de superdetetive en, en Hollywood Como é? O... Eddie Murphy Edito. negro esto Un Eddie Murphy, ¿no? en toda regla É dicir, oito, oito personaxes nun mesmo, non? Sí, sí. ¿Entón? non... Tampouco elixiron a película para mellor para maquillaxe. Iba a ser eh, mellor guión adaptado, pero quedou aí. Claro, bueno. Pois nada. Eh... Broga, broga unha dúbida. Quen fai a distribución do, do teu filme? Dío, dío. Quen fai? Perdón? Quen fai a distribución do teu filme? Claro. Importante. É importante a distribución. Bueno, nada, non nos moleste máis. Que seguro teñen cousas que facer. <laughs> pois pues nada, moitas grazas por chamar. <laughs> bueno, pois pues, eh, despois desta chamada de Bregón Pimontel, eh, artista multinivel, imos ir comezando. Eh, ordeei, eh, do mesmo xeito que ordeara os eh, Oscar na PowerPoint, ordeei tamén as... As, as candidaturas máis ou menos como se pode, porque claro, aquí tamén hai tele, é máis parecido aos globos de ouro que os globos de ouro o que a que a que os Óscar, pero bueno, volvo a lanzar isto, eh, quedo eu abaixo porque a mí xa me conoce moita xente, entón estou de aí detrás do logo de, do Obradoiro Digital Galego. Dicirvos que estas transparencias de eu son do Obradoiro Digital Galego e todo isto, podese descargar na página de obradoirodigitalgalego.gal vale tedes todos os recursos propios a vosa disposición, iso e tamén os cartaces como este que está aquí detrás, vou me poñero en grande un momento para que vexades ese cartaz que pon eh, aquí tamén se fala galego, que nos fixo o, o Alberto Pombo do, do proxecto, aquí tamén se fala galego, especial para o Obradoiro Digital Galego, vale fixo non tamén para nós. Entón, dito isto, eh, agardando que o señor aquí o temos. Benvido, eh, Paco Cela, benvido ao Cinema Lobeira, este teu programa na Lobeira Today. Oi, o xa, ainda estamos uns cuantos. O xe estamos uns poucos, o xa vais a alongar un pouco. Entón, imos comezar xa, en, en, imos, darlle, imos darlle a primeira tallada empanada, e eh, mellor música original. Cal, cal se vos quedou na cabeza? Porque eu, por exemplo, <coughs> los argonautas no Avin, eu devo dicir que o corno non lembro a, a música como tal, si sí lembro unha banda sonora de salta moi moi pegadiza, moi tal, entón eu eh, apostaría por salta. Entón, a cal lle tirades vos? Miriam, ou Paco, veña, Paco. Que eu, xa. É que de salta lembro cousa ochentosa, quero decir non é que se xa música original, é a música de dar ambiente do viaxe no tempo, non? Uh -huh. Então, e os argonatos na no vin. Eu digo, rapa, veña. Veña, Paco, di, rapa. Xavi. A ver, eu que, que que creo que o corno se vai levar eh top ou casi todo, pero porque vai ter como unha especie de dinámica de de moda ou así. Vai ser se vai la sociedade da nieve dos Mestre Mateo. Eh, algo así. Penso que si. Sí. Pero despois, mira, pois a de Salta así que me pasou como a ti, eh eh, que tamén, bueno, se me quedou máis, non? Pero, sen embargo, mira, os argonautas que a Fais Antijul e Iván Láser, que son dous tipos que van toda a vida aí no audiovisual galego e que, son, vamos, que son super coñecidos así entre os técnicos e eh, demais e que, e que ademais son, bueno, Santi por ser un tipo simpatiquísimo e a Ajá. todo o mundo lle cae guai e o mellor, pois, pues, fai que, que eso se, faga, fai que gañe, eu que sei, non sei. Entón, calche O corno, o corno, pero penso que vai ser o corno. O corno. eh, Inés É un pouco polo que decides eh, Espero que seixas alta <laughs> Vou deixar aí Poño eche sal, sí. salta Andrés Bueno, eu creo que vai estar entre Rapa e o Corno Pero, bueno, Rapa está aí Xavifón Que se xa levará dous por hierro Eh, pero creo que va a irse para Ocorno, porque realmente la música eh, está muy a caída en la, en la película, eh, hace, hace una nominación de, de Camilo Sanabria, tengo aquí a Chuleta, eh, que se elevará un premio en Toulouse por El transportan a Morte. Eh, a, a, a mí me gusta Ocorno, eh, creo que la música también lo merece. como mola. Eh, eu non, non vos dades conta do, do moito que aprendo con vos aquí. Eh, Miriam. Pois eu creo que, polo que dicía Xavi, que por inercia vai, vai ir ao corno este premio. Vale, Miriam, o corno. O corno. Mira que como non lle o corno. Vale, entón, pasamos eh, a seguinte, que é eh, mellor maquillaxe e perroquería e aquí eu puxe en salta polo tema de eh, irnos eh, pasar ese paso que fai no eh, salta anos cara atrás no? a ver vou irle Creo que tamén eu estou con salta tamén Eña, empezamos por Miriam, va, salta. Mais que Vamos. nada, salta nunha vin, é a que me queda por ver das grandes, pero Ainda que o corno tampouco enon eh, os sea, na época actual, eu creo que a xente sempre lle dá val, lle dá valor se se son cousas así, bueno, pois pues, santos no tempo, neste caso nos 80, que é unha época que a xente estéticamente gústalle un montón, entón creo que por iso pode tirar un pouco aí a que voten salta. Voulle poñer unha estrela a este comentario de Martín Fiallega. Fia que di, vamos aí, o corno vai arrasar, non pode ser que gañe Donosti e non os mestre Mateo. E que non ten nada que ver, eh? porque Donosti vota unha xente e nos mestre Mateo vota outra. É dicir, é completamente diferente. E además, nos mestre Mateo votan sin, sin, ver, sin ver. Claro, sin ver, claro. claro é Que... Peor pones. Por eso. Entón, Andrés, ti caldís que gaña a mellor maquillaxe e perruquería? aquí todas están moi igualadas non, o no, no te, no, no teño claro, pero seguindo a miña aposta, eu diría o corno. corno. O corno. O corno Tenho. é a, a, sociedade da neve de, dos meses de Mateo. Vale, eh, Inés. Pois falando da sociedade da neve, penso que Antonio Naranjo estivo no equipo de maquillaxe da sociedade da neve e vou me ir con salta. Un pouco polo que decía Miriam eu creo que ese cambio temporal eh, chama moito, non? fai moi si, obvio, además, digamos. E, además, xogan moito con, con eso, cos con peiteados, con, con todo o tema. E rexubenecen e embellecen a actores, está moi guai. Eh, Xavi? Pois a mí foi unha das cousas que me chamou a atención de Salta, precisamente, o para os papais, por exemplo, de Manquiña e de Mabel Rivera, que están moi conseguidos eses rexubenecimientos en Entón, pues, eu diría salta, pero, eu que sei, o mellor por... por... <laughs> non sei, igual é o corno, pero... Peña, poña salta, poña <laughs> salta, non se, no, no se sí. vale máis. <ríe> Paco. <ríe> eu, eh, iba a decir, cantos anos tem a ver Rivera? Porque é a miña gran duda, é a miña gran duda, porque manquiña sei que xa está maior e cascao. Pero Mabel Rivera, non sei, se arrebelleceron re, -re, -re, -re ou a embelleceron moi tocando a embelleceron, pero o efecto que fai é de voto por salto. Vale, o sea, Mabel no... Rivera ten 71 anos. Carallo. Pois está no punto no, medio xusto para que o efecto de rejuvenecer e de embellecer quedara guai. Ese sí. é o meu punto. Por lo tanto, voto salto. A, Andrés é o díscolo nesta categoría e por ser o disco lo empezas en mellor montaxe veña, imos a mellor montaxe que temos o corno, rapa, fatun e matria eu aquí o meu corazonciño di fatun fatun Difícil Pode ser tamén. Pode Porque... o único premio. Perdón, perdón. No, fala, fala, Andrés. Non, non, non. No, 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 no. Fatum. Mm. No, decir, eu creo que Fatum vai ser un pouco a gran olvidada, creo que ten cinco candidaturas, pero creo que no momento da verdade, como sempre vai competir con o corno, matria e salta, creo que vai ser como a última que lembra a xente. Por iso, quizáis, a nivel de montaxe, tendo en conta que como un thriller, e hai moita acción, pois sexa o premio que leve. Claro. Entón, Miriam, poño che Fatun tamén. Fatun. Andrés? Eu vou seguir con o corno, máis que nada, porque, bueno, está Cristóbal Fernández, que levou no por o que arde. Sí. Eh, gústame, ese, teve montaxe. O corno. Inés? Eu, Fatun. Bueno, Fatun. <laughs> vale. Sí, ademais vendo que despois xo Rodríguez tamén está na terceira temporada montando rap, entón. Eh, Paco? Pois teño claro cal xerío anti-mestre Mateo de montaxe daqui, <laughs> eh, pero neste caso vou apostar por o corno e por unha cousa que me pasou coa película, que nun momento dado dixen esta película ten que acabar. E xusto cando pensei, esta película ten que acabar, chegaron os títulos de crédito e dixen, eso é o que quero dunha montaxe. Así que vai o meu voto por o corno. Vale, Xavi? Pois, a ver, eu creo que Fatum, porque me parece tamén que Lu Rodríguez é unha excelente montadora que, de feito, montou agora os, estas TV movies que se fixeron de, de Los Misterios de Laura, que se chamaron agora Laura e sus Misterios, algo así a rapaza de pico que é boísima, eh, non sei. Claro, mirade o que vai que, que, que nos comenta Rubén eh que di é o director, eh Galiñanes é un consumado montador que xa montou ademais eh series sí, sí, sí. e todo isto. Entón claro, é que aparte, xa o que o que o que o que dirixe a a produción é un montador, por lo tanto eu penso que xa ten en mente unha montaxe, mais si ande encima ten unha boa montadora eu penso que a montaxe é daí. O que pasa que sí que é certo que por inercia pode ser que ao final decidan decidan darlle o corno. Pero bueno. Sí, de todas formas hai unha pequena anomalía nestes... bueno, que nos mestre Matea sempre sempre vai, que que o de mesturar eh, filmes con, con series de televisión. Sí. Que, que non, o sea, realmente para un premio como a montaxe para min non ten ningún sentido, eh? O sea que, Pero que, normalmente oh, acotábano a a, a, a episodios, non? Sí, de 1 ao 6 pon de rapa. Sí, bueno, tampouco ten moitos episodios, pero non sei, sé, é diferente. Que eso, bueno, é diferente, nada, serie que unha longa. Sí, sí, completamente. Pero bueno, claro, que se non probablemente pois pues, non habería suficiente material para poder dar premios, non? Eh, bueno, que pensades do que di eh vamos a hacer un barón? Que pensades do que di Martín Fiallega de que o Corno vai arrasar, non pode ser que gañe Donosti eh non os eh, os mestres Mateo. Mo de vos aí. E gusto con el. Si, sí. aquí a dúbida é en Donosti, que anda o premio? Un xurado. Non? Uh -huh. Claro, é, este, eh, no? eu creo que de ser o caso es que agora non o teño claro, pero se é un xurado hai moitísima diferencia cando uns premios os dá un xurado e cando os dan os membros dunha academia, como este é o caso. Si, sí, pero ten razón. valoras Claro, pero pode ser tamén que, que haxa moitos académicos que digan, ostras, o que o corno gañou en Donosti, así que, claro, ten que gañar aquí. Non pode ser que eso sí que axude a que sí. a que se lleve... De... Pode facer un efecto, no, un efecto barrido. Efecto eh. chamada, sí. Chamada, sí, claro, algo así. Sí. Bueno, Podería ser eso. Claro, claro, eh, por aí dou ya razón a Andrés cando di por inercia, tal, e eh, dixi, sí, é eh, que pode ser. Básicamente. Ben. Eh seguimos con eh mellor realización, que é a realización, eh, corrixideme os que sabedes disto, é eh, o o realizador é o que di eh, que cámara pincha, que plano se toma, etcétera, etcétera, nun programa de televisión. Non me equivou, uh, Tenía bueno, que sí, ser iso. É, é moi diferente nun programa, depende do programa. Eh e tamén a realización como tal existe tamén en en calquera bueno, calquera cousa que teña montaxe, digamos. Vale, eu eh, puxen aquí Simone Saibene, porque, porque é do gremio, eh, eh, me cae guai, aparte, porque me mola, xa o levou, además, ese sí que o levou o ano pasado, é que antes, antes de comenzar o programa, para que vos dedes conta do que, do que vou dicindo, Eh, dixen varias veces, ese levou no ano pasado e dicía Mandrés, no, no, non levou o ano pasado, estivo nominado e volvíamos a outra categoría, ese levou no ano pasado. Non, non levou. Entón, Aquí vou botar sí, sí. a noite dicindo, ese levou no ano pasado, pero no creo que. Pero non levou o ano pasado, non? Este, este sí. levou, claro, este, sí, este vale. vale. Sí. Que ademais fala un galego eh con acento italiano <laughs> super guapo. <laughs> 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 entón, eu puxen Simone, xa i Andrés, creo que ti tamén lle posas a sí, Efectivamente. Miriam, ca Cinema Caníbal, pois pues, ten que ir con Simone, así que Simone Vale, Miriam tamén. Inés? Eu penso que quizai The Great Way. Porque xa estivo tamén nominada nomina o mellor documental e cando vira así algo xa me gusta a realización daquelas. Non vin os últimos... Non, non vexo ahora moi ben dende aquí cal están nominadas agora, pero vou ir con The Great Way. Son eh, do Sí, que penso que non nos vin, porque vinos eh, xa fai, pero... Si, sí, do 5-8, pon. Eh, o que vin O que gran... o... do AP polo do mundo de 5-8. Eu desconfío desa, de porque é a única que non ten foto da persona a que lle darían o premio. Bueno, é, eh, Alba, é eh, que son varias, é eh, Alba Prol, Raúl García... Ah, vale, son varias. Eu, eu vou apostar por, por Clac. Que por formato similar a a cinefilia veña veña, Paco aí e Xavi dixéchelo xa non. Non. a ver, a mí me gustaría que fora Simone pero eh, creo que este é un premio no que na maioría a, a, inmensa maioría dos académicos non saben moi ben como eh, como analizar este premio realmente, eh, votan un pouco pois, a, a que mellor, a que máis coñecen ou o que sexa que creo que Gerardo Rodríguez, que é un realizador que leva toda a vida, toda a vida, pois, eh, como hai moitos, moitos académicos da TVG e tal, pois non sei, pode ser que, que se saque. Formaliza noticias. Sí. Vale. Eh, pasamos a Mellor Son. Que Mellor Son, como curiosidade que vin mentre estaba facendo o pantallazo, o David Machado ten dúas e o Diego Stau ten outras dúas. Entón, eh, non se dá o caso daquel, daquel catro de David Machado eh, famoso que dixo deste ano si ou si levo un mestre Mateo para casa pero bueno dúas e dúas, é dicir, eh, como traballan estes, estes señores. Eh? David Machado, que tiño a sorte de telo coñecido tamén. Entón, cal decides que leva o, o premio o mestre Mateo a mellor xor? Veña, Paco, Arráncate. Eu aposto por Rapa. Non teño ningún motivo que me leva a apostar por Rapa, pero aposto por Rapa. Pois seu aposto por Rapa, eh? Eh Xavi, eu aposto polo corno. Xavi, o corno. Estábou Al... con Matria. Eh Midian. Eh Inés, eu con o corno repartidos al este. Inés O'Corno corno y eh quédame Andrés. O, pues ya sabes, O'Corno O corno. Bueno, pero Mateo podría podría tamén, eh. Andrés pode poñer un muñeco do Simpson de o callo por dinero dicindo o corno, o corno. corno. Entón, bueno, un... ímos tamén, vai estaría cous imos a mellor bestiario e aquí ao mesmo argumento que utilicei para falar de perruquería e maquillaxe utilizo de novo para falar de bestiario que é Ana López por salta vale eu para min polo menos entón, dicideme vos Andrés, que fuche o último, veña, comezas Eh, bueno, aquí en Bestiario creo que é a primeira nomeación de todos ou no de todas non sei, non eh, salvo en Rapa que le van xa varias a, a Alicia e, el, lo, eh, pena. Eh, coido que salta desta cambio para salta, porque sí que ten uns cambios de vestuario interesantes, e eh, sí que está bastante ben entregado o sea, nos anos 80. Y... Eh, Inés? Eu tamén, polo mesmo que comentamos de perruquería, penso que salta quizáis a que a xente recorde mellor ese vestiario que de Ana López. Eh Xavi, pois, Perdón, que me me llei opino. Creo que que Salta tamén é moi destacable ese ese vestiario oitenteiro, esa, bueno, sí Axuda moito a, a meterte, a recrear a a situación. Que nos vale na película? Paco? No, Miriam, Miriam. Salta, tapen Todos aquí, no, no coincidimos todos aquí, entón. Y pasa. No, non coincidimos todos. Que ainda vai dicir matria. No, vou... non está matria, non está. En matria iban vestidos, que é algo que lle pido as películas. En general. Eh, A ver. Vou apostar eh, polo corno, porque me pareceu que ambienta moi ben ese finales dos anos do franquismo de maneira resultona. En canto a ropa. Sí, sin estrambotismos, ¿no? Sin ser, y... ser muy estrambótica. Sin ser muy estrambótica, es creible que alguien te vaya vestida así y métete en <laughs> esa parte. Perdes en otras cosas, pero en cuanto a vestiario sí que da ambiente. O sea que al final, en la que no esté matria, votas por matria porque, el es ello, también estoy un no bestiario de matria. Y así consigo. Vale, eh, pasamos... pasa, é curioso eso. pasamos a, a mellor dirección de arte mellor dirección de arte que temos a Salta temos a Motel Valkirias temos a Rapa e a Ocorno vos diredes eu dixen eh, de novo mesmo, mesmo razonamento Salta Eu aquí penso que vai ir para Melania Freire. A min gustoume moito a súa dirección de arte, tamén penso que ten unha nominación a, a un videoclip, creo. Eh, o que vi do seu traballo, verdade, que gustoume todo moito, e eh, no corno creo que... que está moi moi ben. Entón, tamén un pouco por inercia, creo que o corno. Andrés? Eh, efectivamente, o, o corno a... ten unha dirección de arte boísima, Rapa e Motel, vas criando sei, Eh, pero creo que salta aquí a dirección de arte para que la película funcione. Entonces voy a decir salta. Esencial aparte parte a dirección de arte. En, cago, tal. Pensé que ibas a decir el corno. E tengo corno. Te ¿No? Salta. Es que en este formato que estoy usando para apuntar no puedo borrar. Se borro, borro el fondo también. Entonces, a ver. Si metes que dijera o corno, dije me acuerdo, pero. No. <laughs> salta. Ah, pero espera. No. Meña corno. No, no, xa está, xa te puxen en salta. No, eh, Por non poñerte no corno, non ves? No, sa... no podo pintar por riba. Xa está, pinto de negro e xa está. Xa queda negro. Eh, Marco. Pois pues vou dicir que o corno é ben bonita. En canto a imaxe, en canto a os sitios que, que graban, en canto as cores, parece Parece me visualmente poesía, así que voulle dar o meu voto ao corno. Pero non é fotografía, é é arte. Non, pero, pero arte é bonito, non? No. Que arte? arte é recreación. Arte recreación de cousas que non existen. Por exemplo, eh decorados, eh ambientación dunha habitación, por exemplo, con con cousas eh arte, por exemplo, fíjate, quen levou o Óscar a mellor a mellor dirección de arte, de me levou na eh, pobres criaturas. Por que? Porque, joder, porque todo, todo era creado, es profeso para a peli. Pois pues eu vou votar entonces por Motel Valkirias. <laughs> vale. que, que recrean un... Eso. Que me falta? Andrés, Inés... Claro, plan. a ver... A ver, falta. Paco, se, o, o campo o campo de trigo que sale no, no cartaz de o corno, plantaron para, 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 para a produción Conta iso como dirección de arte? Sí Pode ser? Sí, poido non nacerlles, quero dicir A ver, ou poderon poder de trigo a alguén Recrear, por exemplo, en mil, 1917, creo que é a película Recrear as trincheiras Carallo eh, Facer todo iso, todo iso é dirección de arte É dicir, toda esa recreación que non existe, por exemplo, cando levou o Goya a de a de a da cárcel de Barcelona, acordadesvos? Sí. Os tipos recrearan toda unha ala da cárcere, nun estudio para facer ver que era unha cárcere, é dicir, Pero, é edición de arte. Entón son os efectos especiais tradicionais entre comillas, non? No. Non é o mesmo. Non. Son os decorados, se san reais decorados. ou se san, ou se san claro. feitos para... A... Decorados, ambientados... de grabación diseñados para... Claro, por exemplo, nunha de época, pois, pues, eh, os que os que poñen tramolla, que poñen árbores ou un, sí. ou un algolito ou tal para tapar as torretas de alta tensión, árbores reais ou, ou inventadas, sí, sí. Ou feitas adrede de iso, eso é dirección de arte. Si eso o fan con CGI, e efectos especiais. Claro, é a adaptación do ambiente sin recurrir a CGI. Exactamente. Ou elección de lugares, eso tamén vai no no director de arte tamén, pois eh máis ten unha habitación por de hotel, pois. Igual non sí. ten que facer nada máis que ir a unha habitación de hotel de Lexila e despois mover as catro cousas, por, pero. por manteñome mentón, en Montelmalpillo, así. Vale, eh Miriam. O corno. Como? O corno. Miriam. Y faltame alguien. Eh, eh, eu creo que Ocorno este, también se va a llevar si Sí, parece, chico. Sí, creo que, que sí. Uf, es, que, es que si, si vamos a eso... Bueno. Eh, pasamos, eh, paso aquí también, es eh, que hubo pasando no, no iPad. Pasamos a mayor dirección de fotografía. En eh, esta, tuve un dilema. un dilema existencialista porque tiña claro que Matria, Lucía Cepán fai un bo traballo, pero non é visualmente non é agradable, senón que busca todo o contrario, desagradar deses planos tan curtos e esa historia, non? Rapa é unha serie, ben dicir, é un non vou dicir é unha serie máis porque é unha serie moi ben feita e todo o rollo, pero a nivel fotografía a min impresionoume Sika. E é a única nominación que ten. E pareceme unha fotografía moi chula tamén digo que o corno ten unha fotografía moi chula. Entón, aí estou, porque o, o, de fotografía de o corno, penso que un deles era o de o, de, o que arde. Penso, non estou seguro. Entón, dicide vos, eu puxen Sica. Miriam. Outra para o corno. <ríe> <ríe> Mira que como na eh... me mesa con e Camborda xa verás ti. <laughs> Xavi. Pois eu creo que o corno tamén se vai levar este. Gustaríame que fora Jaime, que é colega, pero, pero eu creo que que será o corno. Vale. Eh... Inés? Pois eu vou dicir madre, polo que decías ti, de que busca un pouco, non, casi desagradar, pois pues precisamente por eso eu creo que o traballo está moi logrado. Si que, brade, non, vou me poñer o corno, porque Me gustaría que fuera madre, pero creo que va ir por el corno. <laughs> Estabas ya escribiendo, Inés. Perdón, eh. Bueno, da igual, déjame en madre. ¿Qué va, qué va? Perdón, nada. Eh, vale, entonces coño, cheno, corno. Sí. Paco. Clarísimamente, corno. Eh, Andrés, sorpréndeme. Bueno. No, eh... <laughs> Meisero Corno, todas están súper bien. Eh, Lucía Catoira Pan está espectacular en, en sí. Matria. De hecho, eso de una vez las nominaciones que tuvo. Una de las mayores fotógrafas, directoras de fotografía que tenemos. Eh, en Sica, si no me equivoco, es Mauro Erce, ¿no? Sí, Mauro Erce, sí, un crack. Eh, eh, más de la mitad de la película de fotografía, un sí. espectacular, pero Corno. é que que creo que vai gañar, aí Rui Poza, a min encantou, pisou... eh? Sika sí encantoume a a a visualidade da da peli. Sí, que, sí, sí. pero que tamén... que coincido con Lucía Cepán, que por certo é chanfaineira tamén, eh, debo dicir que a min crispoume e o parecer según Álvaro Gago era o que buscaba, eh, dar sí, sí, sí. tensión a a ese rodaxe con eses planos tan tan persecutorios que non lle gustan a Paco e eh, tan cortos e eh, tan encima da persoa, no, que non ves nada máis, que queres ver algo máis, queres respirar e está aí encima todo o tempo. E de feito contaba María que que moitas veces que tiña que refrenar, o sea que que tiña que que pararse para para respirar. Sí, sí pero o Corno tamén, o Corno tamén ten uns planos, uns primeiros planos que son metáfora pura. Eh, é dicir, creo que fai un traballón aí Rui Posas. Eh, eh, creo que vai pasear para o corno. Bueno, imos agora eh, coa mellor eh, dirección de producción. E a mellor dirección de producción, que segundo Manolo González, é eh, o, o traballo máis denostado e máis, eh, menos, máis do cinema, a dirección de producción, eh, pois eh, eu dou ya a rapa, porque como serie, a producción dunha serie penso que é moito máis complexa que a produción dunha longa. Por, máis que nada porque ten máis capítulos e máis duración. Eu, baseándome eu, piden, eu penso, penso o mismo. Iría para rapa porque eu penso... Teño que conseguir entrar no onde están aí os militares. Teño que conseguir un coche para estrellarlo na carretera. Penso en conseguir todo iso e digo, guau, isto é un curro da hostia. Así que para rapa. Que as viron e as desexaron eh, para entrar no Arsenal, o parecer puxeronlle máis trabas que Dios. Polo que polo pouco que sei. Eh. Que apenas sei, non, desas cousas. Polo pouco que sei, non, polo pouco que chegou a min, a min non me chegou polo lado militar. A min chegoume polo lado de, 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 outra xente que lles puxeron moitas trabas, exixiron lles ver o guión, etc, etc, non querían que se fixera calquera cousa no Arsenal. Eh, Inés, Pois eu, eh, a verdade que rapa non a vin, polo que decides agora, quizáis tamén eh, pode ser que a gañadora se rapa, non? Efectivamente, producir unha serie. Eh, se eu tibera que votar igual... Mm, a ver, a eu, eu digo... Por en a que era unha vida, eh, pero... E conta que, por exemplo, rapa, unha das cousas que fan moito é ir ao centro de ferrol. Cortar o centro de ferrol para gravar unha serie ou cortar narón para gravar unha serie ou cortar San Sadurniño, como cortaron na primeira tempada, para gravar unha serie, iso require unha serie de permisos, unha serie de actividades do director de produción e do equipo de produción que non son fáciles de acadar. E cadrar todo iso coa, coas axendas dos actores, coas axendas de todo o equipo que están a más cousas, cuidado. Eh? Eu vin un catering montado nun, nun, nun monólogo que deu Leti da Taberna, que fun a ver a Valdoviño, Chegamos, estaba o catering comezando a repartir as ceas, ao equipo de rapa, e cando saímos do monólogo non quedaba nada, absolutamente nada, estaba todo perfectamente limpo e non quedaba nada, non había nin furgoneta recollendo nada. É dicir, xa estaba todo recollido e listo. E iso é o equipo de produción ao final, o que o que monta todo iso, o que cadra os horarios, sí. o que fai todo iso é a min páreseme brutal. Pero fora diso, poño este rapa, antón. Bom, bom. Bon. Convencida. Xavi, discordas? No, no, non, a mí, eu tamén iba a dicir rapa. Ademais a Míguez eh, vamos, unha tipa que leva toda a vida tamén e que e que é boísima como como productora. Eh, así que pois, pues, creo que rapa. Eh, Andrés, pode ser, pero non, o corno. <laughs> Andrés está xogando todos los, todas as eh, cartas a un só a, a no, eh, dixen salta varias veces eh? <laughs> Paco. Eu eh, vou votar por rapa porque aquí o corno enfadoume con unha cousa que eu estaba vendo a película gustábame hasta que vexo que eh, está no San xán e o trio, e o millo está para recoller e eu foi aí un corte de a ver espera non pode ser que teñes un millo para recoller en San Juan. Claro. Non me cuadran, non me cuadra isto en produción. Por eso favor, pasa, eso pasa a min coas pelis que salen barcos. Por favor, riguros, si se queres facer unha peli de ambiente galega rural, ubícate nas cosechas. Ou busca onde esconder a señora que non sea nun campo de millo para recoller en San Juan. Entonces, voto por rápido. <laughs> Exacto. Eso sí, é culpa do director de arte, non do, da, da dirección de produción? Sí, sí, é certo. Vale. O ¿no? okay, okay. claro, okay. que Miriam, eh? O que, Claro, que, que é máis de dirección eso, de arte. Es... Ese rácord de histórico, o chamalle como que irase, é ah. culpa da, da, dirección de arte. A ver, como sabes, era los un rácord que... de, es... de catro flipaos que dicimos no cuadra, sabes? Pero A min jódeme porque estaba vendo a película, gustaba máis ese momento e foi como un, no pode ser. Si, sí, eh, a min están plantando eh, cacharelas e están no medio do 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 millo para recoller. A no min pasoume, ser, a min pasoume coa de Tom Hanks, dos barcos eh dos clippers dos eh destructores de bolsillo que sacou Apple Apple TV que estaba indo xenial a peli, vale, pero xenial, xenial, fan unha evolución antitorpedo que facer un oito, basicamente, a máxima velocidade, vale, un barco se inclina moito cando xira, e está o tipo tomando un café, co café ali apoyado nunha caixa, e o café sigue ali, é dicir, cando, de barco, fixero. Cando máis lógico, nese xiro que fai o barco para evitar un torpedo que ven hacia él, é que ese, ese pocillo saia, non, non que caia, que saia proxectado, que faga isto, saia para o lado, non? Entón, a min aí caenme as pelis de barcos que no que eu, no que eu me movi moito tempo e o que... Eh, o que xa gastarás esa baza en algún programa xa, convidado. Xa gastarei, xa gastarei. En varios, o mellor. Entón, eh, xa teño todas de dirección de producción. Entón, imos a mellor guión. Empezamos coa manteiga, eh? <coughs> mellor guión. Eu... Eh, eh, a ver, que, como, vos, como vos lo digo, Pepe Coira. Sinto. <laughs> o meu corazonciño tamén me leva carai. Fala de vos. Veña, Paco, ti que fuche o último. tu Pepe Colga, eu, tu Pepe Coira, eu Olga Osorio. Eh, salta. Eh, primeira, que sepamos, película galega sobre viaxes no tempo. Ten que ter un premio guión. Uh -huh. E dai non me sacades. Inés. Eu tamén, xa, da verdade que a mí película a historia gustou me moito. Eh... Con eso, con eso me quedo. Eu penso que o guión de Salta, a verdade, pareceu moi original, como dixo Paco, eh, Salta. Xavi? Ora, a, a verdade é que en este caso sí que é terrible mesturar un, o guión dunha serie con guións de, de filmes, porque as, sí. as estructuras son totalmente distintas, o que non ten absolutamente nada que ver. Eu volvo a dicir, a eh... complexidade a nivel guión, a nivel producción, unha serie leva de, de, é dicir, levas de gañar. Pasa? Que pasa? Claro, ao final, se si xuntas a serie, todos os episodios dun ou seis e miras o guión en conxunto, sabes, a historia en conxunto mellor non é tan complexa porque é unha serie é, é unha serie tes moitísimo máis tempo para, para evolucionar os personaxes para facer esta, unha estructura de guión dunha película é, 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 máis, máis complexo tens que sí. estructurar todo de tal maneira que, que é máis complicado porque é menos tempo non? Entón, mm. Unha serie sí que tes, joder, incluso se estiran a veces demais non? Os guións para... Sí, sí. Eh, en la Casa de Papel tirou de moitas cámaras lentas no meu caso non perdeume a, a gracia por iso era unha serie de 25 minutos que alongaban ata 45 50 con cámaras lentas entón, por cal te canta, Xavi? eu polo corno o corno sí. ainda que salta tamén me, me gustaría aquí en este caso que claro además son, son películas que son diametralmente opostas completamente en, en todo Miriam, Pois eu creo que con Salta tamén non a vin, entón é raro que vote por Salta, pero bueno, vamos, muy... se, se, se é como, como a curta na que está baseada, pois, joder, a curta era super original, e, eh, bueno, tamén mola moito que xa cinema de xénero nuns premios nos que vemos que Dende hai anos, a maioría das cousas son ou un rollo matria ou un rollo e Galicia Noir al estilo rapa, entón, que haxa cine distinto, creo que tamén é para premiar, así que mellor guión para Olga Osorio Eu, eu creo que, además, parte de peli de ciencia ficción, é a primeira película, corresídeme, se me equivoco, pero creo que é a primeira produción de cinema familiar que temos así como tal, non? Cuñados, no, cuñados, cuñados, aí y... tamén ese punto hai máis, é De moitas máis, creo. Cuñados, e eh, eh, hai máis que cuñados, sí. Pero, pero é certo que di Miriam que para Salta foi un soplo de aire fresco, porque últimamente a verdade é que todo é pois ons o que arde, non sei sí, que todo no, é un trozo. Novo cinema galego. Novo cinema galego. Sí, o, super profundo ou super traficante. Sí, sí, sí. Exactamente. É dicir, non, non, o sea, non estamos eh, quitándolle valor ás outras tres, porque no, obviamente. son, son boas, por eso están aquí, ¿no? Pero sí que vendo o que o que abunda nestes anos, pois pues, sempre que haya cinema de xénero por medio, pois eu vou a estar con él. Porque sí. é máis, como decía Paco, cine familiar, o sea, cine familiar que é un xénero que agora mesmo está super abandonado, so, como se chama este? o que fai cine familiar. É, é que está que... competindo con Torrente. Quero decir, está competindo claro, con justo, Yo e mis siete Hijos con la familia Benetton, Benetton. e tal, con unha peli que ten Benetton. un guión decente. Exactamente. Entón, Andrés, que me quedas ti. <laughs> bueno, eh eu tamén votaría por Pepe Coira, pero Jaione Jaione xa ah. o tempo horons, creo recordar con Compartir con Sarausa eh e aquí creo que se supera. Eh en cuanto a guión, foi un guión redondo, eh non vou destripar, pero empieza e acaba eh e conta unha película tremenda alrededor redor da, da maternidade e demais. O sea que hayone. Sí, me decía Oiga. outro día Ozo Ozo perozo Sí, uh -huh. que co guionista que el, que, do meu cómic. Sí, ah, vale, vale. Si, sí, si. Sí. Moi boas noites, eh, Luz de Tea. Chao. Pues ver... para ¿no? <laughs> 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 o dame comentaba que coñe preparado isto para falar do comic, non? Empeño falar do libro. Vou a ver o corno coa súa moza e di que que, que bueno, eh, que que o mo gollón de cousas que a súa parella entendeu moito mellor por feito de ser de ser muller, de ser nai. Ou xa o sea, de ser muller, vamos, eh que hai moitas histo moitas cousas, moitas metáforas, moitas tal, que, que sí. se entende moito mellor se eres rapaz. Sí, do que falaban da sororidade, ¿no? que ten un relato de, de, de sororidade que, que, que se empatiza moito. Eh, o teu cómic é este, non? Entón... <laughs> <laughs> Oño, <laughs> moi <muy risa> ben. <laughs> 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 que tal? <laughs> Caramba. Muy bien, muy bien, muy bien, bien hombre. Yo no teño aquí. Muy bien, no no iba a sacar, eh, mira que me saca. Muy bien, Xavi. Nada, nada. <laughs> que me dás algunha segunda parte pronto, Con... ¿no? Con... Sí, sí, sacamos Con dedicatoria de eh. todo, ¿eh? Sería un a verse para nadar, que ¿eh? para nadar, sí. Bueno, chegaste a ver os anuncios publicitarios. Eu non. Conste que eh destes 4, non, o sea, dous non eran os meus favoritos. Eu teño un claro ganador de todos estes 4. Eu o de chama a miña neta. Eu estou aí. Eu estou en modo ar de lucos total. Vale, Paco. Ar de lucos. Miriam? Que non me flipou ningún, a verdade. No, a mí tampouco. Destes 4, ningún. O, o, os académicos poden deixar o voto en blanco? Si, sí, podes deixarse en votar. Pois pode quedar un premio pois deserto de certo, ainda que haya 4 catro... Nunca vai quedar de porque de 400 e algo académicos que hai algún votará, digo. Ainda que seña, ainda que seña a xunta directiva da academia votará, digo eu, non? Eh, veña Miriam, mollate. A ver, o, o, recurso fácil é decir... que A ver, decir... eh... a ver mm... Pues eso de las estrellas toca A ver, gracias, no me vi, no me atopé. Eh, o de Chama Miñaneta, eh, como muy sentido, pero a nivel de realización parece un me. Be... Muy, muy básico. Claro, eh, do y luego. de oh, logo de Arde allí, Sabraye, allí, muy. Bueno, é máis é máis que que un anuncio, un anuncio pa fitur para promocionar esta festa. Parece como o vídeo resumo que faz cando remata o evento para que a xente lembre como foi. O sea, se caen máxines moi apenas guapas. O vídeo resumen que sacou un festival de cine de Vigo hai pouco. A ver, no tiñamos un dron ni un ejército de romanos, pero a nivel de, a nivel de edición, a mí sí que me lembró un poco a eso, entonces quitóme un, un poco de que, lo que creo que pretendían. Eu, entonces... De cara a hacer un anuncio para guardar de Lucas, Fariano de otro seito. Si Se quieren llamarme de lugo puedo intentarlo. Andrés, eh, ni idea porque no a mí ningún. Pero Corpo me pide oda neta. Chama, chama miñaneta. Porque sí. Vale. Eh, Inés. Pues yo igual que Andrés. Tampoco vi ningún, pero bueno, por, por decir un... Anatomé ah, no, también. No, chama miñaneta. Sabedes que íbamos a perder. Los ¿no? <laughs> porque os anuncios son cosas que normalmente ves sin querer. non querendo sí, sí. Pero, pois había Pero... como había como oito unha cousa así nominados o sea en primeira nominación para elegir estes catro entón eh xavi a ver eu como agora vivo en Lugo pois vou votar por o Arz de Lucus aí estás quédame eh Paco no paco xa estaba quen me queda ah no, ya está, vale, ya estamos <laughs> vale, estamos siendo muy, muy guay eh? entonces, vamos a la siguiente que es mejor eh, cortometraje, yo aquí aposto por Nena Andrés é Ulises de Gaita Films Ulises vale eh, por algo en especial porque de gaitafilmes, vale. basicamente. Miriam, por que non pues eu, eh, vin ningún? Pois eu destos 23 tres pero vou quedarme con nena, porque a verdade é que, non sei, colleume nun bo día e emocionoume, a nena, bueno, a filla de Tobriñán, parece unha eh, todos os que saben, pois non nos esquezamos de perdomo Facendo, o que pode ser o mellor papel dramático da súa puta vida facendo aí de non sei como hai que dicilo en directo, fai de retarder non? Boa <laughs> <Pua madre. risa> fai de <laughs> fai de <laughs> retarder <dice. risa> fai de <laughs> diría miña nai miña nai usa moito a frase ese, ese chaval tiene un problemita <laughs> non. No. Eh, unha das persoas que sempre está ao límite, sabes? Hai los límites del humor sí. Está los límites del retardo. Neste caso, neste caso fai dun rapaz con diversidade funcional eh, a nivel mental, vale? É a forma correcta de dicilo, crédeme. Diversidade Gracias, gracias. gracias. Eh, Mais que nada que como eu me imagino a Perdomo, pois pues no no seu rollo máis cachondo, non de facer coñas, pois claro, facer un papel así para nada sí. é cómico, porque non non non, o sea, sí que é gracioso porque si sí que apro... creo lembrar que aproveitan para facer algún chiste, non? Sí, xa e... o sea, que eh, ten fan alivio, o no, sea, tam... claro, o sí, é como alivio dramático da da curta. Pero non así, iso, para min chocame non unha persoa que que adoito vela facendo humor fai un personaxe así, entón, claro, eu me imagino non unha persoa con, con a discapacidade, senón, a un amigo meu facendo o imbécil, sabes? o que na miña cabeza me imagino. É que, por iso fago ese comentario vendo, de retarder, retarder es más pues un, un amigo facendo o imbécil. É que, <laughs> habendo persoas con diversidade funcional que poden facer unha curta, por que posa perdomo facendo de persona con diversidade funcional. Por que, colega de turiñán? Eu director... Bueno, xa, pero a ver. Eh, xa que intervinin, pois pues, a parte que me parece moi mal, eh vou propor o neno Sardiña como a miña proposta. Vale, Paco, o neno Sardiña. Inés. Pois pues eu vou ir con o coidado porque pareceme que trata tamén un tema bastante actual, ¿no? A relación entre ese ese vello e os robots eh, pareceme, no mundo digital que vivimos, pois, gustou me, no? Invita un pouco a reflexionar sobre as relacións. Eh, vou ir con o coidado. Uh -huh. eh, Xavi? Pois eu creo que vai ser o neno sardiña, porque ademais Lucía, Lucía este vez agora, un, vamos, un diamante en bruto aí, e eh, eh, creo que unha rapaza ademais moi querida, así, no, no mundo audiovisual e tal, ...o no, me doné los no sardiños son sola está guay... ...y eso, pienso que eso que... ...ahora mogollón de académicos que no vieron nada... Eh, ...votarán por eso, porque... ...ah, mira, dice esta rapaza, tal. Eh, ...creo que va a ser esa... ...que además está venga acurta, eh... ...no me nada. No me uh -huh. Vale, pues ya... ...con mayor cortametraje cortometraje de animación... ...que eu aquí... Eh, sobin a de To Beard or Not To Beard e citando citando ao amigo ao, ma, ao amigo Martín Fiallega como vai gañar os Goya os, os e non vai gañar os Mestre Mateo? no? entón eu botelle directamente a To Beard or Not To Beard porque aparte moloume eh, por favor eh, Andrés aquí non está o pois <laughs> pues o mesmo, polo mesmo que a ti To Beard or Not To beard". Eh, Miriam? Outro premio para Vano Productions Tu viros, to... O sea, creo que Illa Cordura non a vin pero con respecto ás outras dúas é que creo que a diferencia é brutal In Half ten unha boa animación pero Tu viros, non tu creo que máis redonda porque ten unha boa animación ten un guión moi tolo entón Creo que va a ir a esa seguro. Paco. Es que además, tuvieron no honor tengo un nombre muy guay. Así que, aparte de ser muy buena curta, voto porque tengo un nombre más guay de las 4. Inés. Pues doy razón a ¿no? Paco, esa es por el nombre o por el efecto llamada. Dos Goya también, ¿no? Yo creo que tuvieron no honor Xavi, discrepas sí, o no? no? No, no, o sea, creo que me sorprendería Mogollón que no fuera, que no fuera esta curta. O sea, que subirá otra vez a, a ¿cómo se llama? A... Sí. Chelo, ¿no? Subirá ay, a Chelo ay, de nuevo a, a decir algo, ¿no? ¿Eh, Andrés? Sí, El supongo. Chelo, a ver qué nos pues cuenta. Con tontería co, le va subiendo tres años, ¿sabes? Esta sí. <laughs> si gaña este, volve a subir outro por terceiro ano consecutivo, eh. Mm. Eh, imos entón ao mellor videoclip que eu aquí penso que o vai levar Puchito, eh. Eu puxin ya Puchito a Cetangana eh polo vídeo do centenario do Celta. Entón, agora eh por favor, vigueses, maniféstense Miriam. Vale. Aquí poden pasar dúas cousas eu creo que a nivel de produción, porque claro, non teño moi claro que, que mides para valorar un videoclip, ten que ser algo conxunto dende a produción ata, ata que punto todo, valoras tamén a canción, non? Supónse que deberías valorar pues, a nivel de imaxen entón, un pouco todo Un pouco todo, entón eu creo que con diferencia o sea, o máis bestia é eh? o de o do centenario do Certa Que pasa? Que por outro lado cousa que sabemos por Xavi, hai moitos académicos que son moi, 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 moi do depo Entón, non sei ata que punto iso vai facer que non voten iso. Non sei, eu creo que son máis profesionais, pero bueno, o meu voto va a Tangana, que, bueno, eu non son celtista nin fan de Tangana, pero mm, creo que é unha votada por fora de videoclip. O outro vigués, Xavi? A ver, yo creo que sí, que vais a ser ese, pero es cierto que decía Miriam que, ostras, que como fútbol polariza tanto y tal, y todo, tan tal, que hay muchos académicos que son no de porque no van seguro, eh. Que van con lleno, no, esto no es el Celta. En serio, ¿qué crees? Que sean Celta, pues dirán, no, pues este sí que es el de Celta. Sí, sí, seguro. Pueden ser así de poco profesionales? Claro, seguro, sí, sí. Pero bueno, creo que sí, que tirará. creo que vai ser ese, por ser Z tal, e ademais que, joder, é unha producción bestial, sí. o videoclip está, a mí me gusta, está moi ben, hai xente que non lle gusta, tal, pero Hostia, a mí ademais, pego... ademais, claro. a mí, joder, é un... sí que son celtista, e eu nin de coña me espes, que non, vamos, no daba un duro por porque Z tan claro, un, un, rollo que me molara. E que eu penso y... que pasou o rollo de ah, pero como vai facer Z gana unha canción para o Celta, tal, e de repente estaba a peña votando <susurra> nas discotecas e por aí co puñetero do himno, o sea, é, é, sí, flipante. E en es en Estados Unidos sí, e sí, todo, sí, eh? Sí, Inés. Eu tamén polo mesmo, penso que vai ir para ser tan gana polo que está desdecindo. De todos estes videoclips, digamos que foi o único que me chegou sin ir eu buscalo, este e o de Mondra, entón. Eh, se non me parece tan gana, eu penso que será para Mondra, pero penso a parte que... Aparte, que tamén. ten, ten unha vantaxe aí, eu penso, eh, según o meu punto de vista enfermizo, que é un madrileño facendo algo en galego. Entón, iso, eu penso que iso borra o celtismo, da conta, e, e dís, hostia, mm. un tipo de fora que era que é consagrado en castelán, facendo algo en galego, e ainda encima consigue que a peña galega que lle mola o celte, tal, lle mole a canción. É dicir, é un... Sí. Sí, exacto, eu creo que tamén vai xogar moito ese factor que moita xente, non, moitos académicos pode ser que xa viran o videoclip, non, o vexo máis probable antes incluso de que fora nomeado, mentres que os outros igual non. Então igual xa chegan, digamos, con esa idea de que lles, bueno, que a produción, que dixemos, non, unha pasada tal, igual aí xa hai unha inclinación a votar por eso Igual si. Sí. Paco. Eu vou hatear porque a min un videoclip que é dronear unha ponte de rande e dronear unha batea eh, pareceme do máis simple así que sei que vai ganar, pero vou ir con os rapantes porque me gusta o peixe rapantes Es que xa é a ponte de rande chea de xente, iso é este que iben feito. Sí, sí, además crece, crece. É crible, é crible. Andrés. Eh, ten todas as papeletas se de Zeta gana, pero esta tarde estiven vendo os outros, que non os vira. E molome, pero moito, moitísimo, o de camaño a Mixeiras. pareceme unha pasada. A pequena morte, aparte do que fala, está moi moi ben representado. Eh, con, bueno, ese, ese bodegón con con todo que, o que propoñen. Eh, sí, sí, a pequena morte. Moi ben. Ya estamos eh, a piques de, de rematar. Entonimos, hola, mayor serie web. Mejor serie web. Ya estamos entrando en. Estamos ya rematando a empanada de discos y estamos entrando, ya co cocido completo. ¿eh? Entonces, mayor serie web. Eh, Paco Coido que me dijera ahí atrás que iba a gañar bechos, ¿no, Paco? A ver. Non sei se viste desvechos. Eu non. A ver, eu vi un certo eh... xabarín que cecea. Se sabedes, sabedes touriñán cando quere ser gracioso é se cea. Sí. Touriñán facendo así para ser gracioso e despois eh, outros tantos intentando ser animais pero dibuixado con paint e animado. Bueno. Así que ese é o meu antimestre Mateo. Sí. Y o meu mestre Mateo sería terapia D, por irme a algo... Vale, terapia D para Paco. Eu debo dicir que eu puxen eh, nosoutras nos, o sea, nosoutras de nos. Nosoutras as mulleres eh, da revista nos. Eh, Xavi. A ver, eu, eh, sendo pragmático, creo que vai ser terapia D, porque a fai craque en que son Adrián Castiñeiras, eh, Fernando Tato y eh, tal. Eh, bueno, hay eh, un montón de cosas, tenían mucho... Moito... Bueno, que, que sí, que son él eh, os votan. Sí. <laughs> y vais a hacer terapia. De... Pero... Creo que sí. Ah, vale, no pero me había que, bueno, que... No, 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 creo que vais a hacer terapia. Es este, este que ibas a decir un pero. <laughs> vale, Inés. Yo también pienso, terapia de... Más que nada porque es la única que vine, entonces... Bueno, bueno, eso que, viene, que me vale. Con bichos tienes que ver bechos. Que como una... Vine de que iba, eh, la verdad. No duré mucho más de un minuto, pero... Andrés, canta claro, ti biche, bechos. <laughs> Come todos los días. <laughs> Pequeño que yo poño. en, en bucle, en bucle... Eh... A ver, gustaría que, que lo elevase nosotras, pero creo que va a elevar Terapia D. <laughs> ¿Entonces, apunto hecho en Terapia D? De. Terapia D. De. Bueno, quizás... Perdón. Eh, quizás te hecho también, pero en cuanto a un poco que di Andrés, aunque ¿no? es verdad que igual para nuestro público no, pero para Rapazada... Mmm... Para unos nenos académicos que están ahí votando en masa. <laughs> Exacto. <Ya> <laughs> no, so, bueno, vaya, pero vaya, vaya, digamos vaya. que académicos que poidan ter fillos, igual si ven outro aspecto, non, poden ver vechos con outros ollos que igual eu, por exemplo, no meu caso, non. Se dixo, pois pues a min, no. Pero pero salvando as diferencias, vechos non é pouco yo, eh. ti a pouco yo ves de unha historia aí que disti, hostia. O no sea, sé, como digo, non da vin, eh. Eu vi a pouco yo coa miña fillada e a min un pouco yo molábame a animación como estaba feita, no? Uf, vale, vale. Pero esto... Uf, non sei, bueno, non sei. A ver, ver se si si me mando. Se me... é facer unha corte do director analizando bichos. <laughs> <laughs> eu decía de <te> retranque, eh. <laughs> Son analizos bichos, eh, falo vos así. <risos> Miriam. Pois, <laughs> pues, eu creo que vai ser a arte de ser mal pai. Non vi, bueno, vi algo de vechos, vi algo de terapia de, pero a de arte creo que levou hai pouco un premio fora de Galicia. Iso ten aí bueno, un xa é para considerar. Pero os cre... Perdón? Ten catro loureiros aí destos de, de premios, aí pintados. Mm. Bueno, eh iso poden ser premios ou seleccións que Bueno, eso. Eh, logo os te crack en media o ano pasado levaron o premio por delicias amargas, então pois pues, non sei. Pode ser que levantaran este ano. O mellor xa se cansar. Pero claro claro. O, eh, para ben é unha arte de ser mal pai, por estadística, non por outra cousa. Vale. Serón non eh, para o xabarín de vechos. Pasamos eh, agora a mellor programa. Veña que imos moi ben de tempo. Mellor programa, e temos eh, cinefilia, temos Clack, temos cos pés na terra, que é eh, que que pasa cos pés na terra que sempre está nominado? Tío? É alucinante, eh? E temos The Great Way, que falou nos antes Inés del, e y... Eu non sei se non cambi, pero bueno, eu tiña cinefilia. Eu tamén Cinefilia Botando académicos. Veña. Si, sí, eu creo que tamén lle. Eh? Cinefilia. Cinefilia. Ja. Miriam. Andrés. Home. Cinefilia é eh, de feito o programa. Programa. programa que fan hoxe. Último programa que fan hoxe, que está Pablo Fontenla e eh, falando uh. un cómic que creo que ten aí Xavi Jacome. Eh, eh, eh ah, sí. o, o ano que ven volverá a estar nomeado. Claro, decirle dicirlle a xente que este vendo fili ahora que o Andrés Bon, debe... o Andrés de verdade está aquí. Si, sí, de debe acabar xa, que hay que hay que sí. eh. Si, <laughs> emitiase as dez de baile. se <laughs> gravou dicindo o corno en bucle. Agora <laughs> está en directo. <laughs> el... Eh, escoita. aquí non estou, eh. Non estou. Escoita, escoita unha cousa, Andrés, tamén Dime. che digo unha cousa, eh. Dime. Se escucha cinefilia e non aprovechate non aproveitache para meter unha cuñiña aí de, mira, pues, o mesmo día que me tides, vou estar en tal sitio en directo. Moi, <laughs> porque <risa> non me acordei. <laughs> vale, entón, poñoche en cinefilia tamén. Cinefilia. E fáltame Paco. Pois pues eu vou aportar, al... eu vou apostar por cos pés na terra, que sempre está aí. Os pés na terra, Paco. <coughs> Peña. Seguimos a siguiente. Y es eh, mayor serie de televisión. Llevo aquí, porque tengo corazón y son un buen tipo, ¿entiendes? Tiro un corazoncino para eh, saudade de ti. Ahí le ahí pusieron meu nombre. Saudade de ti, ¿vale? Que algún año de 2000 que le va siendo nominada, algún año yo tengo que dar. Entonces, fala de vos, Miriam, por favor. o no, teño claro, claro, se me guío pola que bien diría rapa, pero o Hotel Valkirias ten un póster moi seductor. Mola moi, a min moito, eh, a grafía aí. Claro, pero se muy... a serie é tan guapa como o cartel, pois é unha boa acción, a parte está María Mera, ¿no? Que parece como que a queren moito, non sei, quizais a bueno, xente pues, tira por eso. O cartel dá unha sensación de poñer En chat GPT, faime un cartel neon para a serie da TVG con Puticlus e María Mera. <laughs> Saberá, quen é María Mera o chat GPT, non sei. Eh. <laughs> Podemelo probar no outro Escoita, okay. Miriam, entón calchepoño poño, Rapa ou Motel Valkirias? <laughs> Venga, Motel Valkirias. Venga, Miriam. Eh, Paco. Eu teño o, co o corazoncito Rapa e para Rapa. Paco Rapa. Inés. Eu tamén, Rapa. Inés, Rapa. Porque Iarro este ano non está, non? E, e de xo carallo. Eh, Andrés. A ver, seguramente se xa Rapa, pero tamén o meu corazón xeño vai pasar da de, de ti. Que está oso, A... ademais, que Claro, é que eu sabía que andaba oso e que tamén andaba Xavi, non? Xavi non era que estive che ti tamén... Sí, sí, sí que, macho, temos aquí un tipo aquí e dixi, decir, no, pois pues, Sí, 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 <coughs> pero bueno. É <laughs> o <coughs> <coughs> que vai. É o que, o que coño esa é oso, pero que nos queda. Nos queda eu, <coughs> eh, ¿no? A tá ver, a mí, claro, pois pues, a mentiraría me para xa de ti, pero re, realmente, a ver, a Saudade de ti está aí porque porque non había, más, es decir, só había catro series que se podían nominar. Só so, só so estas catro deste ano, então. Claro, son as que hai. Eh, pero eh, a serie mellor feita, mellor producida e tal, penso que con diferencia é Rapa. Eh, as por lógica, vamos, porque está feita para, pues para obviar, tal, hai moito máis presuposto. Moito máis é Saudade de ti un culebrón que que ten, pois, pues, eso, que Vamos que Que se fai super rápido todo, que é un rollo serie diaria e tal, pois pues non creo que, que este a altura, no, pero por eso. Es, por por, por, por sabelo, así de primeira má, por sabelo de primeira má, cantos episodios se graban nunha xornada? Nunha xornada? O sea, nun día? Porque entendo que se graban máis dun episodio o día, no Sí, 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 claro. O sea, se graban cousas de moitos episodios. Claro, de moitos, pero me refiro, de media, máis ou menos, cantos en cantos días se graban, ponlle, imagínate, o que sei, 100 episodios grabanse en eh, 60 días. Pois eso depende da de serie, claro. Pois, de, o, de por exemplo, va, vai, eso vai por número de páxinas. Saudade de ti, pois o mellor facíanse ao día pois cerca de 20 páxinas, entre 18 e 20, de guión, e no o no mellor no. rapa fan Tres, ¿sabes? Tres o cinco páginas de guión o tres. O sea, que se toma muchísimo más tiempo en hacer sí. eh, o rollo que, que saluda de ti, que claro, tengo que ir súper rápido porque tengo un orzamento que no te permite eh, pues, pararse a hacerlo, digamos, bonito. Ajá. Eh, esa Creo que tengo un meritazo tremendo, como quedó en serie, eh, para lo para rápido que se, que se fa y que se graba. ¿no? Claro, claro, claro. Oh, pues, eh, ten, ten tela. Eu eh, coido que en algunha peli saíra como facían esos rodaxes, así todo rápido, todo tal. Penso que fora en, en na serie esta que había a de que era o nome da produtora, da tipa que que a facía que interpretaba o rapaz este o, o... Ay, a, a el... de a da madrileña. Eh sí. Pues está. Está. Sí, sí, Paquita Salas, ahí está en Paquita Salas saía como rodaban unha serie destas, penso. Saía un rodaxe así dunha, dun culebrón e sí, tal. É, claro. E que ademais saudade de ti, por exemplo, unha serie de emisión diaria. E que, é, xa, por iso non pode competir con o resto. Porque, bueno, pois pues, é unha serie para que está feita para o que é, non? Moi boas e... a Cris, estamos xa na empanada, estamos nos metendo xa no cocido completo dos Mestre Mateo, que imos agora de mellor serie TV, eh, saltamos a mellor documental. Pasamos xa e eu aquí puxen o meu eh, Fran, puxeno en Chiche Maiseu. Eh, gustoume moito. Sinto, non puiden ver os catro, vin dous, eh, dos dous que vin, a viaxe de Luci e Chiche Maiseu. Gustoume moito por, por fresco e por como está feito o, o de Chiche Maiseu. Entón, agora falade, Xavi, que fuche o último, veña, comeza a ti. Pois eu creo que vai ser Chiche máis eu, casi seguro. Porque, bueno, Nico vengo merece. O director. O fillo de Chichi. O fillo de Chichi, claro. Sí, sí. Ah. Que además mola moito porque empeza el falando. Bueno, a historia de Chichi. <laughs> Está moi guai. A mí gustou moito. Paco. Eu vou a fazer aquí un volantazo e digo, pois van a dar a emoción vida de teatro Nave das Marías sin vela, pero vendo que é unha ONG a que a presenta, digo, pois ao mellor é a oportunidade que teñen de darlle un mestre Mateo a un ONG. É un ONG e penso que eh... é eh, un dos rapaces de, de memoria e cinema que os coñecimos no... Ah, pois entón a tope. Eh, é un dos rapaces de memoria de cinema, O, hecho, o alto, eh? o mediano... O de bigote. O de bigote, pois pues, a top. Os espazos en branco, ah, non? Ese é o de espazos en branco. É eh, o de espazos en branco, vale. Ese pues, Estou no, a tempo se se de cambiálo, entonces por pues, espazos en branco, porque é <laughs> sí, o tipo de memoria de cinema. Si, home. Un sí, ao tipo de, memoria de cinema. Oiche, Andrés, menos mal que estás aquí, porque, vamos, <laughs> estaba eu super enterado do tema, eh? Eu como vim... O sobrinho de Xela. Vale, vale, vale. Bruno Arias. Vale. Pues hasta tampouco faga desferro de, de eso, ¿no? ¿Sabes? A tope con o noso amigo do bigote. Eu, eu que equivoco, chama. eu equivoco mi voz. <laughs> Me tendo vale, aí. Metendo o dedo aí. Vale, poñote aí nese, entón. Oi, espera, que estou en negro. E, emoción é desa, mira, ganai. Eh, eu, eu ven os catros, catro documentais. Vale, eu eh, quedaron por ver. Eh, Está... Esta... A ver, eh, un documental para, para para ONG precisamente donde falan a las bueno, son mujeres eh, la mayoría do, eh, extranjeras eh, eh, emigradas con, con violencia de género entonces a, a ONG pues fala un poco un poco de eso eh, sí bueno lo que trabaja Hablan un poco a cámara de, de de cómo es repercutir una su vida e demais. Está ben, está ben porque realmente sí que sí que saca esa emoción con uns planos en negro, elas falando a cámara e, e retransmite moito. É, é, moi, é moi sinxelo, pero pero chega. Eh, a Viaxe de Lucy é un pedazo documental sobre o lanzamento da, da sonda Lucy e cada sí, onde os falan os enxeñeiros e demais. Eh, eh, Rus, Ruscau, Ruschau, ¿no? Eh, os espacios en branco, eso que falamos antes, de o sobrinho de Bruno Arias, que quere un pouco coñecer a súa tía, que non, que non a conhecer, unha mestura de, de, de teatro, fai, fai ficción, e logo entrevistas con uh -huh. familiares e, e, amigos, e logo, bueno, os, os típicos eh, imaxes de arquivo e Chichi Maiseu, pois, é eh, eso, sobre o pai de, de Campos, que, fai, que, fai que, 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 leos. está tremendo, e eh, creo que o que vai gañar Chichi Maiseu. O sea, poño te... Pensando que había que de Lucis, é eh, o, a, quizás o, o que pode estar entre os dous, pero bueno, creo que Chichi Maiseu. En, en, Calche poño. En Chichi. Vale. Ah, é que teño que escribir co dedo. Vais a ir un, un Andrés un pouco churrito, porque se me acabou a batería do lápiz. Eh... Miriam. Pois pues, eu non vi ningún daqui, pero sí que escoitei de Chichi en Maiseu e a xente falaba ben, así que, bueno, quero pensar que, como dixéchedes, pois pues, vai pa Chichi. Dios, que Miriam máis raro me saiu aquí. Inés. Eh, eu penso o mesmo, non? Este ano, o Día da Ilustración, ali tamén a figura de Chichi, penso que un documental que nos acerca a súa persoa nun ano, digamos, eh, que tamén o recordábamos coa ilustración, polo tanto, penso que xixi máis eu. Eh, para que non vius os espazos en branco, aproveito para decirvos que mañá hai unha proxección gratuita en Santiago e pasado en, en a Coruña. Polo tanto, se, se fedellades no seu Instagram, xa topades onde podes visitar. Sí, estivo fai pouco tamén nos, nos Multicines Norte en, en Vigo. Xa que pasado, pasado que no ciclo de cinema este que fan... Sí, Sí, mañana pienso que en Compostela, no en Museo de Povo Galego, en Coruña, en la semana de Cine Galego. Sí, en no el Museo de Povo Galego pienso que dentro del ciclo de cine menográfico este, ¿no? Sí. Vale. Yo no he antes, por eso lo, lo comento. Algo bien en redes. Eh, pasamos al siguiente, que es Mayor Comunicador. Y yo aquí eh, tiro cara a Lucía Vega, me corazoncillo si tú a May, Inés... coido que ti estabas comigo aí. Sí, exacto, no va sí. eh, Tens algunha razón especial ou só eh, deixaste levar? Mm, no, bueno, porque vi o programa, gustábame, eh, sin sí, máis, creo que os académicos pode ser que tiren por ela. Ninguá razón na... concreta, non? E <laughs> aquí, Cristina Gazafello, que no no, na Mostra Internacional de Cinema Etnográfico. Museo de Power. Eh, por cierto, hola, Cris. Eh, gracias por pasar. Eh, Xavi, tía Quentiñas, para mayor comunicador. Dice ahí eh, antes a. Ah... Antes sí, en Paco Lodeiro, sí. Eh, Pienso que puede ganar Paco. Eh. Nunca yo van a dar a Juan Fuentes. Eh. Ponme a Paco ahí, Paco Lodeiro, <laughs> eh, Andrés, porque Barrecheva. Paco, Paco tengo muchas opciones. pero bueno, vou tirar por Simone. Bar Barriche o gremio. Miriam. Pois pues aquí hai un gran ausente, sei sí que vai parecer coña, pero creo que é un gran comunicador que chega aos cativos que é Digochiño Por que non está Digochiño aquí? Pois pues si, sí, a miña filla encanta, eh, pídeme todo o rato, pois pues me digo chiño. Despois de vechos, claro. Claro, non. Prioridades. Eh, de verdade, outro era de, de coña, pero Claro, xa, xa puxen o de digo chiño, eh? Xa o puxen. Entón, sí, sí. A... vale, pois pues, digo chiño. A quen a quen posti? Dis que hai un ausente, o sea, vas con digo chiño. Vou con Digo Chiño, sei que non se van a dar porque non está nomeado, pero bueno. Se non, O, sí. o Galizan Freaky Film Fest a dar unha charla el sol. <laughs> os días, os días sería, sería mortal, iso. Eh? Unha mesa redonda con Diego Chiño ali. <laughs> Vale, Inés. Ah, bueno, no, Inés. No, fáltame, no, me falta, fáltame Paco. Paco vota por Paco. Por Paco sí, Lodeiro. Lo sí, sí. Chau, arriba, me eh, han merecido. A ver, a mí, Paco Lodeiro, cámeme bien. Eh. Cae bien. Lo pasa que pasa ten... es que. Ese tipo que convidarías a comer siempre. Ten detalles moi guapos porque presentou o chanfaina do ano pasado, vale? Non o deste, o do ano anterior, oh, yeah. que no E, e moito. Os, os detalles que ten estos de o gato longo en vez de decatlón e cousas así, encantame, encantame facer ese tipo de chistes, como, por exemplo, si, sí, son o community manager, sabes? E, me encanta, me encantan esos xogos de palabras que lle mete a veces. Eh, pasamos no a seguir. Que... Como, como? Notase que estivo nunha orquesta que ten xeito. Mm. E que é pro... e que mestre, é mestre instituto, eh? De informática, creo que era mestre ou algo diso. Eh, entramos nas de actuación. Eh, mellor interpretación feminina de reparto. Eu vou con Carla Rivas de O Corno. Andrés? Tamén, conjuntamente. Coido que tamén. Vale, eh, Inés? Con Susana de Matria. Inés, Susana, San Pedro, por Matria. ¿Miriam? Creo que con Carla Rivas. Venga, que es complicado ¿eh? este, ¿eh? No sé. eh, Rivas, ¿eh? Vale, Andrés, Fran, Miriam, Inés, faltame Xavi. Poiseu, pues yo, decir Yolanda Muñoz. Críchela. ¿Eh? ¿Criches a Yolanda Muíños como Suiz togado militar? Bueno, creo que... Eh, eh, estoy diciendo por, me, por puro pragmatismo. Creo que, que ella, porque, porque ella... Se está, se va a engañar porque ella. Claro, claro. Es eh, eh, como eu con Fede Pérez. Pero, pero a mí pasó una cosa, por, por lo... Sabéis que... Sabedes, bueno, Inés mejor no lo sabe. Eh, Sabes que son militar. Entonces, a mí, en Rapa, Yolanda Muñoz... e Fede Pérez non me colaron por militares, así como Carlos Blanco é un almirante do Copón. O sea, almiranti illera é un almirante. E o asistente do almirante illera é un capitán de navío. Agora, o capitán de navío que é Fede Pérez eu non creo, porque para chegar a capitán de navío non pode ser tan miña xoia. Me explico, alguén que chega a capitán de navío non é un papagosta. É un tipo Claro, de pero tío. tú, o tío ves dende de ese punto de vista, pero Claro, que, é un tipo que médico, que... os médicos se botan as mans a cabeza cando ven series de hospitais. Claro, claro, claro. Claro, <laughs> é que un tipo que chega a capitán de navío pisa moitas cabezas para chegar aí. E e unha tipa que chega a comandante, que é comandante, leva unha estrela. Unha comandante xuiz togado militar de Ferrol, vamos. Pois se si me entendes. É disposta, pero pero non é viva la virgen, é unha xuiz sabes? E ademais militar. Non sei, eh, non, me, non me cadraron ningún dos dous papéis, así como o resto sí, eh? Veña, eh, que me falta, que me falta, que me falta eh, Paco. Eu aposto polo debut cinematográfico de Carla Rivas. Carla Rivas. Moi ben. Paco. A min gustoume moito, eh? Si, sí, además que mi... destaca como primeiro gran papel, na verdade. Si. Sí. Eu... Diría que só por solo por sobresaltar por primeira vez yo daría. Fai un papel chulo, si. Sí. Eh, imos a mellor interpretación masculina de reparto, que aquí está eu eh aínda que iso aínda que dicía que non me creo a Federico Pérez Rey, penso que o ten que levar. O lado dos outros tres que están con el, penso que Federico Pérez Rey fai fai un un bo traballo autoral Eh, Independientemente de que o crea uno como como militar, ¿vale? Entonces, Inés, ¿te decías? Yo decía eh, Diego Anido como Diego Anido. Juan en Ocorno. Y Andrés también decía Diego Anido, ¿verdad? Sí. Está complicado porque todos lo merecen, pero sí. Mm. Falaba muy bien de Santiprego. Sí. Miriam. Siempre Fede. Federico a tope. Eu da igual o que faga que sempre o creo. E xa si ven como, como é a personaxe esta que ten para fazar para falar de cine. Temos que invitar o, o un día. Ao como é? Joder, o alter ego que ten este o de Uli. Cinema <laughs> Non me acordo como é o nome. Eh, Que me falta? Xavi. A mín, realmente, a cousa para min estaría entre Santi Prego e Diego Anido. E vou dicir Diego Anido, porque demais nas vestas está a señal tamén e tal, pero creo que eso está como medio de moda, ¿no? este, este actor. Entón, bueno. Por certo, Diego Anido, que estivo na gala, no, non sei por qué, estivo na gala dos YouTubeiras, dos primeiros youtubeiras. Ali estaba Diego Anido con a gorra e... Mm -hmm. y e a parella, supoño que era a parella. Sí, a tarde libre. Non sei, sí. pois pues, ali estaba, eh. Bum. Sí, sí. Os, os pinchos os judeis estaban en señal, eh. Incluso Falta de... que os mestre Eso. Mateo, entonces. Sí, sí, sí. Eh, Paco, eu eh, vou apostar por tatán eh, xustificar no en que eh, pode ser un mestre Mateo de honra a un señor maior que está acabando a súa carreira. Pode ser, pode ser. Además, fai dando... un bom papel. Estes estando... un premio a Matria. Sí. E dou un único premio a Matria e é polo señor maior que fai do señor maior. Que fai moi señor maior. A, a Miriam se facendo sangue aí. Está dando un premio a matria. Vale, eh, pasamos a seguinte que é mellor interpretación feminina protagonista. E aquí eu eh, o meu corazonciño lévame a María Vázquez. Por Matria. Eh, Miriam, coido que estaba María con María Vázquez. María Vázquez sí. con Matria. Y Inés, coido que Ajá. también estaba no María Vázquez. Entonces, ahora, Andrés, apostabas por eh, sí, Lidia Vega Aposté por Lidia Vega porque que todas so están espectaculares. Eh, pues no te decatarme por ninguna. das que seguramente o gañen, pois aposto por Lidia Veiga. Poderíamos aplicar de... aquí a norma de novo, eh? volver arriba no chat, eh? e ler a, a, ao amigo eh, Martín Fiallega, eh? de vamos aí, o corno vai arrasar, non pode ser que gane Donosti e non os mestre Mateo. Entón, ninguén lle vai sí. a dar a Janet Novas. Seguramente o levo. Eu sí. Si... Lo vai levar, sí. Paco, das yo ti. É es que fai un papelón. O sea, Yo creo que a Peli se sostén es que en ela. parte a Janet Novas. A Peli es a igual que Matria de María Vázquez. Claro, no, bueno, aparte que es un papel protagónico, pero puedes dar un papel protagónico a alguien que no sostiene la película y ah. se estropee, y esta mujer sabe sostenerla desde el inicio hasta el final y consigue hacer algo muy difícil que yo creo que María Vázquez no faiga, y es que Janet Novas ten evolución como personaje. ten un cambio durante a película e tú vala acompañando. E a María Vázquez vela cabreada desde que empezas a película a cabreada desde que acabas a película. E dices tú, vai algo, que non se enfadarte. E esa bueno, é a miña postura. Ele fixo algo máis, pero bueno. Eh... Que fixo, aparte de enfadarse? No, home, non esta enfadada. Ti porque non lle queres vén esa peli. Pois, pues, ao final colle o tren da felicidade e das novas oportunidades na vida. Para. Creo que ao mellor saiche esta sala antes de tempo. Herminio para... para... o coche. e para e vai buscar traballo sin pero... coche en Galicia. E, Paco. E poño unha película, poño unha canción bonísima pero versionada, non poñen a original. Paco, pero, pero para... para para residir en Pontevedra nun en banco. O sea, en Pontevedra en Pontevedra nun banco. Joder. Eu tamén o fai. É dicir, fai a respirar con... en Pontevedra. Bueno, nun banco, non sei, supoño que está en Pontevedra. Eh, señor guionista, a respirar en Pontevedra. Fáltame Xavi, Xavi. Óyate. Bueno, Elisia Vega é a presentadora da da gala. Entón é algo extraño que unha presentadora este tamén nominada, pero Por, por otra banda, sí que Moido es más de Mateo, que pasen estas cosas extrañas así. Sí, porque o ano, o ano pasado de <laughs> un yo a, a, a Yolanda y estaba de presentadora. Sí, sí. Uy, sí es este Pero bueno, bueno ainda así eh, creo que Janet Novas, que a mí, para mí, pírame para ahí, porque para mí la eh, que está mejor, eh. ahí. Para mí está fantástica. Peña, sí. poñote ahí. Xavi. Y ahora ímos con Mejor Actor. Eh, ...mejor interpretación masculina... ...protagónica... ...protagonista... ...y aquí tenemos a Darío Loureiro... ...que es que en <laughs> ...Javier Cámara, Luis Tosar... ...y Tamar Novas, tres grandes pesos pesados... ...con un rapaz que... Eh, ...prácticamente debes conocer en padre... En, ...no, en Maridos y e Mujeres... ...haciendo de neno repelente... ...luego salió en alguna serie más... ...haciendo de, de neno adolescente... e, e aquí despuntou na primeira tempada de rapa xa ten un papel chulo xa parece a Luna eh, entón é do que vai o personaxe dele é iso vive nas sindicales de Ferrol eh, Miriam ti dixete tamén Darío non? Pues... Eu dixe Darío porque a verdade é que sorprendeu-me. Cando saiu non daba un duro, en plan, este chaval non vai estar moito tempo, non? Pero logo sorprendeu-me un montón. Eh, <coughs> Javier Cámara non me flipa. Eh, a mí parece que como que non está cómodo co, co personaxe. Xa na, na primeira tempada mm, non me acaba de entrar. Así que, bueno, creo que funciona co, coa outra protagonista, pero como que quitas a Javier Cámara e poñes a outro e eh, creo que seguiría funcionando. ser, pode ser Javier Cámara e isto coido que xa falamos nalgunha na nalgún na especial destes. Pode ser Javier Cámara ou Nicolas Cage eh, español, é es dicir, un tipo que fai del mesmo con diferentes, <laughs> con diferentes... Non sei, hai, hai, hai cousas que fixo Javier Cámara que sí si que me gustaron moito ao mellor non me plantexara que que é un problema con Javier Cámara eu considero que é un bo actor e máis que neste papel en concreto non sei, eu o vexo un pouco fora. Luis Tosar gustoume, en plan, deu-me moito asco o seu personaxe, e iso é bo porque dices, está transmitíndome cousas, pero bueno, creo que entra un pouco dentro dese de xénero que é o, o as pelis Tosar, non? Sen, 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 sen desprestixar nada, porque creo que é moi bo actor. É moi Portocabo e eh, cabo, Vaca, non? É, é dicir, Portocabo e Vaca é moi de Luis Tosar. Pero bueno, moi ben. Eh Tamar Novas pois non o podo criticar porque isto non vin salta como xa dixen, pero iso por sorpresa eu o meu voto é para Darío. Creo vale. que sería moi merecido. Eh, imos con Andrés, que tamén dixeche Darío, verdade? Sí, sí, a Tamar xa deron por o ano pasado con o corpo aberto, un feixe deles. un aos deles, Javier Cámara pois podería porque, bueno, xa estivo nomeado pero para non pasado tamén pero non é galego pero, bueno, pero, non é galego eh, Darío, pois pues, sí, que é bueno, entón, Darío... eu sinto, eh, pero que o de non é galego é dicir, utilizo para non votar a esa persoa eh, independentemente de te enseñaba hai moitos galegos que non meñan recoller o premio darlo a Javier Cámara tamén é xogarse moito a que non veña a recoller o premio. Bueno, non sei. O mellor está, ollo. O mellor está. Eu vou votar Darío tamén. Vale, Paco. Porque cando eres novo, e che dan premios mola. Vale, Paco Darío. Eh, faltame Xavi. Pois eu vou votar a Tamar. Caracho. Sí, sí. Así, arriesgando, a lo loco. É que e ten unha barba moi bonito, chaval. <laughs> Le van levar peluquería solo por esa barba, unísona e <laughs> unito. barba bastante cerrada, sí, sí, sí. Inés. Eh, pois pues eu tamén vou a votar tamar porque como rapa non a vin, eh todos estamos de acordo que moito tosar a pel, pois pues, tamar, eh gusto ou a interpretación en sar. Vale, Imos agora co meollo xa do tema que dan nos dúas. Este é mellor dirección e aquí o meu corazónciño levame a eh Juan Galiñanes. Sentindo moito. Estou con el a tope. Miriam, eh, eh, que Iri que oportunas Iri como están colocadas as fotos, non? Hm, mm, non sei, sé, a atención, non? Sí. Bueno, fricadas. Eh a ver, eu por corazón iría a Álvaro Gago, porque non sei. Sé, pero Yo creo que se lo va a llevar Jaione. Jaione. Jaione Camborda. Entonces, Miriam Jaione, Andrés. Vale, eh, todos tienen Mestre Mateo, ainda que no por dirección. O sea, es una casualidad de Maíz que tema de las fotos. Pues eh, línea es por. Por montaje, Jayone por guión Gago por a curta, por curta. que hiciera anterior a, a Matria también eh, o lo ha sido por lo mismo, por la curta algún videoclip creo que quisiera también que le a Mestre Mateo eh, quitando este dato Jayone. Eh, Jayone, Hay vale. Xavi A ver, yo creo que vaya a ser Jayone, me gustaría que lo Álvaro Gago también, pero va a ser Jayone, creo pues Juan Galignán y Señor Gasolio, como eran parejas, pues es un poco extraño. <laughs> Porque, bueno, eran parejas. Fueron parejas muy, muy tiempo, Tenían un filo y todo. En común. Uh -huh. Tenían dos, ¿no? Uh -huh. Los dos. O, o dos. Que están sí. en la curta, ¿no? Sí, sí, sí. Vale. Paco. Eh, eh, Buah, eu sei, eu sei que que eu sei yo soy... Yo soy a Canon un judío. ¿A acá en pero entre Galiñanes y Osorio, joder, y Cambor, es que, es que, uff, porque cuando, o sea, ya. ya sabemos a quién no en Yodas, vale. No me, no me eh, queda claro, Cale, o que descartas. Eh, es que tú, eh, entre no darle a Matria, eh, darle a los otros tres. Espera, que yo voy a hablar ahora, que di, Cresna Nena Gazafeyo, que di, no te metas con Álvaro Gago, que es maravilloso. No, non o no é. Dixo unha curta fenomenal e pasouse a unha longa que non é para nada a esencia da curta. Que fixera outra cousa. Pero non lle ponhas o mesmo nombre e non me vendas que vai a ser o mismo e despois é eso. E é a miña análisis. E con este enfado vou a Pito, Pito Gorgorito, onde estás tú tan bonito a ler a verdadeira chispón fuera, Juan Galiñanes. <laughs> método científico. Joder, método superrazonado. Inés eu penso tamén que vai ir para o corno. Pero, bueno, polo que decías ti, eh, quizáis... Penso que Álvaro Gago tamén ten moitas posibilidades, eh, pero, bueno, mm. Polo de que Galego, etc. Bueno, Jaiane le xa leva moitas anos aquí, non? Pero... E deixei para, e deixei para o final a, a, a última diapositiva é uh -huh. eh? mellor longa metraxe, non sei se as van a dar neste orde, nesta orde, penso que si sí. eh, e vou comezar preguntándolle a Andrés cal crees que va a gañar que vai gañar a mellor longa metraxe Andrés? Home, a que temas papeletas, xa sabemos cal é, non? Fatu, digo, o corno <laughs> Que O corno, o corno vale, O corno, Andrés, eh, Miriam Pois pues eu creo que repartiría os premios gordos Eh, así como mellor dirección para Jaione e eh, mellor longa para Matri o sea, e cambia tiro por outras cousas, pero non sei, me deu agora como esa vibra Matri, a verdad, é que bueno, todas tiveron moito percorrido tamén na rúa sabes, que iso tamén creo que é importante quizáis fat unho se tanto eh? non, fat unho estresa... Estresa... en, en Netflix Pois eu fato unha vin no cine, Matria tamén, o Corno tamén. Eh, non sei, bueno, quería poñer en valor o feito tamén de, de que, bueno, pois pues, que foron pelis que tiveron percorrido, que a xente puido verlas no, no cine, que non sempre pasa. Moitas veces nos pasou o ano pasado, que cousas que estaban nomeadas era imposible velas. Entón, ver que, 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 que as pelis cada vez teñen maior calidade, maior percorrido en salas e maiores reconocementos, pois creo que xa é case unha victoria para as catro. Eu sigo sen ver, eu sigo sen ver a de a de Pedro Brandariz, eh. La de, pois, Jacinto. hostia, pois a de ¿Sí? Jacinto está en eh, Galega. É es verdade, está na Galega. Teño que vela. te la gratis. Eh, agora xa bien. non tes, agora Excuso. xa non tes, excusa bueno, para non vela. Vou bon na ver, vou bon na ver. Eh, Inés Yo pienso que va a ir para abajo. estoy muy de acuerdo con lo que acaba de decir Miriam, pero aún así pienso que Bueno, yo debo decir que yo tiré por Matria Un buen le voy a Matria y e tiro por Matria eh, Paco Yo voy a aplicar la lógica de estas cuatro películas cada claro, sería la película que más veces vería porque me gusta y e ganó Salta Poño esa. Poño salta. Xavi? Eu creo que vai ser o corno. toño entón, clarísimo, prácticamente. Creo que eu está cantadísimo. Eu penso Pero, tamén. Non sei. Sé. Pero bueno, eu, o meu corazón está con con matria. Bueno, pois pues ata aquí, ata aquí o repaso que lle demos. Oye, un repaso tela, eh? É dicir, son as doce e cuarto da noite, Y repasamos todas as nominadas, temos aquí apuntado, teño apuntado aquí todo, vou preparar unha presentación e nos vamos dar unhas risas o Mércoles que ven, dicindo ah, ves Andrés, pois pues non era o corno <risa> <risa> ou viceversa o Andrés dicíndonos, vedes, vedes tiñes razón <risa> <risa> bueno, bueno, eh ¿verdad? coa mesma, coa mesma molaría proponer algo, en plan de De, sabes, de quedar nunha raxería e, e os que os que máis perdan, eh, somos seis. Os tres que máis perdan pagan pagan a, <laughs> pagan a volta. Por vale. mí, de acordo. Parece vos. Sí. Sí, bueno, pois pues facémolo. Aí contra o verán cando veña Inés de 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 aí de dos Todos os trans... meses, boa, wey, así que non hai problema. Total, xa pues subín que... que votei moito polo que me parecía a mín, pero os académicos pareceme que vou quedar para pa pagar, eh, pero <laughs> pago, pago. Tranquila, que eu teño moito co corazón, seguramente que tamén quedo para pagar. Aquí o que seguro que non paga me dá a min que é Andrés. Eh. No, no, boteco tamén co patate. Bueno, eh, eh, Miriam Deschain, moitísimas grazas por ter pasado por polo Cinema Lobeira. Vémonos o mércores que ven. Andrés Castro. O sábado, vémonos o sábado. Vémonos o sábado, o sábado que vos aí facendo eh, eh, cando, cando vexades a un tipo cunha camiseta do Chefaina Lab no fotocol, sí. a, ver, a ver si sale, a ver si salgo. Estaremos no... Bueno, non no puxemos nas redes, pero bueno, estaremos nos Mestre Mateo no fotocol oh. dando polo cu a, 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 que nos teixe, a que fale polo noso micro, así que por ali oh, que estaremos. Mirarei, Así mirarei, que, a ver mirarei, que mirarei, de vervos, mirarei de verlos. Eh, Andrés Castro de Nos Diario, eh moitísimas gracias por ter vido a esta chamada. Vémonos. Inés San Luis, moitísimas gracias. espero agardo que fose cando menos entretido o teu primeiro cinema Lobeira e que e que che quede un, un sabor para repetir. Entón, agardo verte o o mércores que ven. Moi entretido e sí, moitas ganas de ver os resultados, a ver eh, Ken C. Label <laughs> acá, <Aka>, Paco Cela Nin cambié o letreiro É que non cambié he o nome, vai a tela eh, Moitas grazas por ter pasado por este programa que se chocorreu a ti eh, aquí na, na Lobeira Today e eh, Xavi Jacome de Cinema Caníbal moitísimas grazas por ter pasado tamén hoxe e eh, facer isto máis ameno e eh, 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 darnos tantos datos. Eu eh, dou grazas dende a miña humilde eh, persoa de académico da Lobeira, académico rural, eh, dou grazas por toda a luz por toda a luz que puñedes na miña cabeza sobre cinema, porque non teño nin a máis remota idea comparado con vos. E aí, e aí o deixo. Mm, moi boas noites a todas e todos os que nos estivestes vendo e eh, como digo sempre, cuidaos que estades cos cascos, Andrés, que agora vai a música esa que xa trona. Eh, vémonos. Y a ver.